Imos con información deportiva. O Boiro Voleibol estrease na casa ante o SU Canarias. O Rotogal, que arrincou a súa andadura na Superliga 2 con triunfo, quere sumar o segundo seguido ante a súa afección. A pasada fin de semana botou a andar a competición para o Rotogal. Os boirenses disputan un ano máis a Superliga 2 e o fan cun obxectivo claro: medrar como equipo e aspirar a rematar o máis alto posible na táboa. E comezaron esta aventura con bo pé, superando Cid Jovellanos a domicilio por 1-3. E mañá os pupilos de Adrián Alves contarán coa roupa dos seus para continuar o seu camiño na categoría de prata do voleibol nacional. O Boiro Voleibol arrancou a liga cun traballado triunfo, aínda que as boas sensacións foron collendoas conforme avanzaban o duelo ante o Jovellanos. Unha das claves foi a inercia da pasada temporada, polo que se viron moitos automatismos que os xogadores foron adquirindo na 24-25 e seguen a manter na presente campaña. Sumaron un importante triunfo que os levou a ocupar o cuarto lugar do Grupo A, posto que aspiran a deixar atrás esta fin de semana. Mañá os boirenses debutan na casa, na Cachada, e o farán enfrontándose ao SUAC Canarias. Os das illas non saben aínda o que é puntuar na categoría, xa que caeron nos dous encontros que xogaron, o último ante o Vigo Voleibol. O Rotogal quere seguir no camiño marcado na súa estrea ante o Jovellanos, seguir crecendo como equipo e brindarlle a afección o primeiro triunfo da Liga na casa nesta segunda xornada para os boirenses, a terceira da competición. Mañá sábado, a Cachada estará preparada para recibir novamente o Rotogal, que nesta ocasión se verá as caras co SUAC Canarias no encontro que comezará ás 7 da tarde.